O Curro da Parra naceu en finais do ano 2010, xurdiu como un proxecto de dous amigos, non? Que se coñeceron en Londres, e na volta a casa pois, decidiron xuntar a súa aventura gastronómica, non? Os seus proxectos gastronómicos, por dicilo así, e na búsqueda dun local ou dun espazo onde plasmar ese proxecto apareceu este recovecho da rúa do Casco Vello compostelán. Sí, pois o Curro da Parra busca un poquinho fomentar ou expoñer aos seus clientes a cociña de mercado, de tempada, un produto de calidade, sempre sen perder as raíces galegas, vale, da cociña galega, pero digamos cun toque actual ou cunha aposta ao día, non, por decirlo así. Pertencer a Galicia Calidade significa formar parte dun clube selecto de empresas prestixiosas da nosa comunidade e garantiza unha marca de calidade e uns estándares de calidade tanto dentro da nosa empresa como de cara aos nosos clientes, non?